Cuéntamelo todo desde el principio, desde el principio, desde el principio. ¿Pero qué dices, Gonzo? Joder, si es una mierda. ¿Qué pasa, freaks? Hoy vamos a estar con Fernando González, máis coñecido como Gonzo. Tras os seus inicios na radio, saltou a fama pola súa participación en programas de actualidade e crítica tan coñecidos como Caiga quien caiga, El Intermedio ou Salvados. Tamén é salientable a súa participación en documentais de corte social, as súas intervencións con Julia Otero e a publicación de 2 libros, Todo por mi país e Mis fronteras. Hoxe o entrevistador vai ser entrevistado. Listos, caníbales? Recordo, hai dous momentos. Un era sempre, todas as semanas, que eran os sábados ás 4 da tarde. En Televisión Española acababa o telediario ás 3, non, acababa ás 3:30, de 3:30 a 4 poñían debuxos animados, e os sábados ás 4 poñían películas así moi familiares. E eu recordo que cando me quedaba enganchado e era unha emoción de la hostia cando poñían as pelis de Tarzán de Johnny Weissmuller. Era nadador, sí, fora campeón olímpico, sí. Pero non debía nadar moi ben porque cando poñían a nadar sempre aceleraban as escenas, joder. E ese recordo de ver Tarzán un sábado pola tarde cos meus pais na casa é un destos recordos da infancia que me fan sorrir. Eran Tarzán e Jane, Tarzán e Boi, e había unha que era Tarzán en Nova York ou Tarzán na gran cidade, que por distinta a min era a que me quedou así un bo recordo. Claro, eu recordo cando empezou o do emule, das primeiras cousas que baixei eran as películas de Tarzán. Lembro que vías moitas mentras almorzaba pola mañá antes de ir traballar e tal, e vía cachiños, e claro, aí xa de maior co cine moito máis evolucionado tecnolóxicamente víaslle todos os trucos. Por exemplo, sempre que loitaba con un cocodrilo era un tronco, como unha polea así, e metían unha figura de cocodrilo, debía haber alguén dándolle voltas, Tarzán amarrabas a él co cuitelo, pero claro, iba aceleradísimo, cando nadaba ou buceaba tamén iba aceleradísimo, eran os trucos despois collíanselle moito, pero aínda así volvín a saber todas e a velas enganchadas, incluso emocionado. Veña, que consigues Tarzán, sí. Acabara tolo, o home aquel, o Johnny Weissmuller, acabara querendose Tarzán, pegando os berros aqueles por un geriátrico en México. Sí, quedaríame con ese. Eu de neno quería ser Tarzán e berraba pola casa como berraba Tarzán. Creo que as que máis de memoria me sei, as que me siguen facendo rir, por moito que repite, por moi bellas que sean, son escenas de películas cómicas surrealistas típicas dos anos finais dos 80 e principios dos 90. Estas de Aterriza como puedas, Top Secret. De feito, mira, esta posición que teño agora aquí falando con vosotros lémbrame a este ano en Salvados empezamos a facer intros de programa. Entón, cando estamos así esperando, pois normalmente empezo a recitar frases desas películas de Johnson, ¿qué se cuece? Todavía le faltan 10 minutos al pollo, tal. Cuéntamelo todo desde el principio, desde el principio. Al principio todo era una gran bola de fuego. Luego llegaron los dinosaurios. Non sei, son frases que a mí me fan como esquecer de que o traballo é unha obriga. Gústame moito que ese ambiente de risa sempre nas grabacións, por moi serio que sea o tema que estamos a tratar, e son frases que sí, suelo repetir bastante. Pero se hai así unha escena que digas, cando necesito ver algo para evadirme ou para pasar 10-15 minutos, iríame a calquera escenas das dúas primeiras pelis do Padriño. En El Padrino 1, cando Michael Corleone pasa de ser un civil, a parte esperanzable do futuro da familia, aún máis da mafia, que ese momento nun restaurante del Bronx, no que mata a outro mafioso que lle andaba detrás o pai e o policía que lle facía de escolta. Esa escena, como é preparada, como colle a pistola no cuarto de baño, o xeito no que lles dispara, o xeito no que queda de pé no medio dese restaurante con todo o mundo mirando pa él, o xeito no que solta a pistola e no que saera do restaurante, como chega o coche nunha rúa prácticamente a escuras e como recollen. É unha destas escenas que digo, joder, o día que entendín todos os elementos de desenvolvemento desa escena, hostia, parece que ata sei algo de cine. Entón, esa seguramente sexa a escena que máis veces vin repetida.
Pois mira, un film que non disfrutei de primeiras, incluso de segundas, pero que despois volvín a ver e entendino, e non o disfrutei polas expectativas, foi a última peli de Tarantino, e Érase unha vez en Hollywood. Encántame Tarantino, viña de facer as 3 últimas pelis que me encantaran, a de Django, Malditos Bastardos e a de Os Odiosos 8, e a min a peli de Érase unha vez en Hollywood parecíame algo que non evolucionaba. Por exemplo, cada vez que había secuencias que protagonizaba a persoaxe de Sharon Tate, era como que se acabe ya, por que ten que estar esta tipa no medio do metraxe, a donde carallo me leva? Foi unha peli que cando salín dali foi, hostia, creo que é a primeira vez que non disfruto dunha peli de Tarantino, e por riba, claro, botei 3 horas no cine, que é o que dura a peli. E falando con un amigo moi cinéfilo, explicáballe isto e ele explicoume un pouco cal era a historia desa película, que non tiña nada que ver co que previamente fixera Tarantino. Fíxome un pouco entender o porqué da peli, o porqué da trama que tiña, do final que tiña e tal. E bueno, a partir de aí, volvín a ver. Bueno, sí, hai partes que disfruto, pero hai conversas que me parecen eternas, hai diálogos que non sei onde levan, hai secuencias que me siguen parecendo que non son propias dunha peli de Tarantino. Así que con toda a dor do meu corazón, probablemente é unha peli que non disfrutei, pero o motivo foron as expectativas, foi a de Érase unha vez en Hollywood. Jodeume moito cando lín a crónica de Bollero e estaba de acordo co que poñía, que dicía, hostia, non quero ser un amargado como Carlos, joder. Esta peli que che fai quedar mal cando estás cos amigos falando de cine e dices, esta es buenísima, pero que dices, Gonzo, joder, si es unha mierda. Pois sí, eu teño unha peli así, que es La niebla de John Carpenter. Cando empecé a ver Stranger Things, a primeira tempada recordoume un pouco esa historia. Hai unha niebla e dentro desa niebla veñen uns seres do inframundo que acaban con todo. Non é a mellor peli de Carpenter, seguro que non é a mellor peli de Carpenter, pero que queres que che diga, eu recordo que o día que a vin, entretívome, paseino de puta madre, asustoume, quería ver o seguinte que pasaba. Fun a ver as críticas, ten moi malas críticas, hai moita xente que a pon a parir. A mí sí me parece unha peli que cando lle dou o play ao principio non saio de aí e apetéceme seguirla vendo. Non é boa, non é boa, pero a min gústame. Entón, el Joker del Caballero Oscuro, o de Heath Ledger. Charlize Theron. Scorsese, Tarantino, Scorsese. Quedémonos con Tarantino, veña, xa puxeno a parir antes, ahora vamos a rescatarlo. Eu creo que a persoa que máis teño visto é vela na pantalla e dicir, joder, que buena, Terele Pávez. Evasión o victoria. Sangre por sangre. Bueno, que? Gozache desta entrevista? Se vos tamén berrabades pola casa como se fora de Tarzán, entón dadelle like, compartide e suscribidevos. Xa sabedes, unídevos a nosa tribo, caníbales.